arrancamos hoxe, imos a falar dun asunto peliagudo que seguro que moitos de vostedes esta pregunta tiveron que facerse nun momento dado. Cando foron a casar cunha persoa, ca súa parella, separación de bens, sí ou non, porque neste asunto hai quen o ten moi claro e outros que defenden iso de que o meu é teu. Vostedes que pensan? Ata que a morte nos separe, ou os cartos. É que na actualidade a xestión do diñeiro é o cuarto motivo de divorcio no noso país. Isto de que o factor económico se coe nos enlaces nupciais non é nada novo. Ao longo da historia, as bodas tiveron unha función moito máis importante que celebrar o amor, aumentar o patrimonio familiar. E senón, que llo digan a eles. Con todo, o cambio de mentalidade derivado de grandes avances sociais como a legalización do divorcio e a entrada da muller no mercado laboral cambiou o significado de dalo si quero. Se antes era un contrato de por vida que ninguén podía romper, agora é unha unión que non ten por que durar para sempre. Non hai nada para sempre. Non creo unas historias que pode ser e ojalá, pero está complicado. En moitas ocasións, ata que a morte nos separe se converten ata que o abogado nos libre, polo que cada vez son máis os que se decantan por casar, iso sí, cada un co seu. Eu prefiero a separación de bienes, que os cartos sempre traen problemas, así que mellor cada un co seu. Non fai falta coller o dos demais. Porén, aínda son moitos os románticos que ven a separación de bens como un malagoiro, un trámite innecesario que podería romper un proxecto en común que debería ser para toda a vida. Que o máis importante é a construir a familia en conjunto, en amor, en equilibrio. Para outros, trátase máis ben dunha cuestión de costume, algo que nos seus tempos se daba por sentado. Os que somos vellos temos esa mentalidade de hai que casarse para a vida, separación de bens, non, o que é teu é meu. Hai opinións para todos os gustos, pero o que está claro é que cada vez son máis os galegos que deciden protexer o seu patrimonio antes de poñelo anel no dedo anular. E vostedes son máis de ganancias ou de non mesturar o touciño coa velocidade? Pois iso nos preguntamos, Bernardo, aquí en Galicia xente que máis, de separación de bens ou de engananciais? Pois, segundo os datos do Centro de Información Estatística do Notariado, atendan, o 92% das parellas que asinaron capitulacións matrimoniais, que se lle chama, nos últimos anos optaron pola separación de bens, fronte a pouco máis dun 5% que escolleu o réxime de gananciais. A diferenza é sinxela, coa separación de bens, cada membro da parella mantén a propiedade dos seus ingresos e do seu patrimonio, e no réxime de gananciais, os bens e ganancias obtidos durante o matrimonio pois pasan a ser comuns. Os expertos sinalan que moitas parellas o que buscan é unha maior autonomía económica e tamén máis claridade na xestión do patrimonio. Iso sí, non hai unha fórmula mellor ca outra. A elección depende das circunstancias e das preferencias de cada familia. O importante é coñecer as opcións e decidir con toda a información en riba da mesa. E o importante, saben tamén que é levarse ben. Non sei como farían Pilar e Pepe de Vigo, pero despois de 64 anos casados, o seu sistema din que mal non lles foi, padín. Pois mira, Pepe e Pilar non asinaron ningún contrato antes de casar. Eles casaron cando levaban 4 anos de noivos e 64 anos despois. E con todo en común afirman que lle foi de perlas. Por iso viñamos aquí, amigo, para coñecer o secreto do éxito. Onde estra parexaza? Moi bo día, como estamos? Ben. A ver, quero saber cal é o secreto do éxito, Pepe. Pois estar moi enamorado da novia. Que me derrito, Pilar, madre mía. Pois sí. Mira, pero unha cousiña, Pepe. Vos cando vos casachedes que foi en gananciales ou en separación de bienes? Non, en común, en gananciales. En gananciales. Porque daquela tampouco non se falaba moito da separación de bienes, non? Non, non se para nada, para nada. E como era a economía, Pilar? Como levaba desa casa? Bueno, eu traballaba nunha empresa e eu traballaba na casa. Eu era a que manejaba. A que levaba o timón. Pero, claro, costaba que non había pouca cousa. Non había moito daqui. No. Claro. A ver, fíxense vostedes, tuveron un negocio xuntos, pero ademais Pilar levaba os animais, os fillos, non? Cuidaba dos pais. A casa toda, en general. E os fillos, os pais. E
e tirabas un pouco da casa pa diante, o que do hogar. Que remedio. Non quedaba outra, porque sabes que pasa, Pepe? A ti sorpréndeche que ahora o 96% case das parellas que se casen en separación de bienes. Se non me parece normal, Normal, por qué? porque xa non... Eu penso que xa non se casan moi enamorados, non se casan moi enamorados. Ti que opinas? Os que se casan en separación de bens é polo interés. Como polo interés, Pilar? Polo interés, porque agora aos 2 días tamén xa se separan. Entón, cada un ten que... Eu que sei. Porque ti cando te casabas era para toda a vida. Agora é outra cousa, antes era para toda a vida. É aquí a prova delo. A ver, para toda esa xente que nos está vendo, Pepe, ti que recordo tes tido teu matrimonio e con esos recordos, que recomendación lle das? Gananciales ou separación de bienes? Gananciales. Gananciales. E por aquí? Eu tamén, se estás enamorada e te casas co teu marido, de principio ten que ser coa idea que sea para toda a vida. Pois moitísimas grazas por atendernos, compañeiros. Vou quedar aquí, porque creo que ainda me van a dar a min unha clase de amor. Quedo aquí, compañeiros. Esta parella. A verdade é que a Pilar e a Pepe, hai un biquillo moi grande, dá gusto velos. Pero claro, pregunta, que facemos? María, separación de isto para ti, isto para min, en gananciais... A ver, eu son moi clásica, eu son partidaria de gananciales, por supuesto, porque eu son como na riqueza na pobreza, na salud e na enfermedad. Creo que ademais se temos un proxecto común, eu se o fago pensando que vai a ser para toda a vida, que se me sale mal xa lucharei ese partido, pero que se o fago, cando o fago convencida desa lucha en común, de que esos objetivos, si temos, compramos, e se non temos, pasamos, pero desde logo, xuntos sempre. Pero eu creo que o error, María, está en pensar que cando un casa en separación de bens é porque pensa que non é para toda a vida. Pode ser para toda a vida, pero se non é, aforras moitísimos problemas cando as cousas están ben separadas, porque realmente o único que aforras son problemas. Eu, por exemplo, non estou de acordo no que estaba dicindo aí Pilar, porque precisamente non é por interese, todo o contrario. Eu quero que o teu sexa teu e que o meu sexa meu. Mentres que o proxecto sexa en común, sexa un ano, 10 anos ou toda a vida, ojalá que sexa toda a vida, compartímolo, pero o teu é teu, o meu é meu. Pareceme máis difícil leválo, Eu podería falar do meu caso, que non lle interesa a ninguén, pero estou casado en separación de bens, co cal, pois, a postura que defendo é bastante obvia. Pero que, ademais, hai que ir cos tempos. Os tempos están cambiando. O tema do matrimonio xa non é para toda a vida, porque a día de hoxe é un contrato. Sen máis, porque hai moitísima xente que é moi feliz convivindo durante un tempo sen ter por que pasar polo matrimonio. Moitísimos casos, xente que ten fillos en común, que ten proxecto vital e que non están casados. O tema do matrimonio, ao final, non deixa de ser un contrato civil, hai a versión tamén religiosa, evidentemente, pero que ten unhas certas vantaxes a nivel legal, como, por exemplo, o ter o usufruto, no caso dun falecemento, outra serie de cousas, pero eu creo que moita xente non casa xa pensando en que vai ser para toda a vida, porque os datos demostran que non é para toda a vida. Ademais, os últimos datos demostran que nos últimos 10 anos as separacións aumentaron un 50%. Eu creo que por eso a xente tamén di, mira, a ver, se me vai pasar isto, pero os matrimonios de antes, non digo de antes antigos, sino como a min, de fai 20 anos, pois sí, decías, pois eu quero facer este proxecto para toda a vida. E creo que, ademais, é máis fácil gestionar en conjunto o noso patrimonio que cada un... Ai, ti apórtame isto, eu apórtame outro. A mí que se vencelle separación de bens a non ser romántico, non? O sea, que ten que ver unha cousa ca outra. Son moi antigo xa. Pero é que, claro, unha cousa é o amor e outra cousa son os cartos, non? Entón, claro, que os cartos estamos falando de cousas pero as riñas casi sempre veñen polos cartos, ojito, Home, o cuarto motivo de separación son os cuartos. Claro. En serio? Sí. O cuarto motivo de separación son os cartos. Quero dicir, é importante, pero porque cando a xente di que os cartos non importan e que contigo pan e cebola, eso non existe, non existe. O que debería ser, como por defecto en moitas outras comunidades, como pasa en Cataluña, na comunidade valenciana, en Navarra, é que fora por defecto. Aquí en Galicia, por exemplo, se ti queres facer separacións de bens, tes que pagar por elas. O sea, antes de casar, ti tes que facer o que se chama entre 90 e 150 euros por pasar por o notario que fagan unhas capitulacións matrimoniais, que como se chama, que como nos comentaba Bernardo. Pero desde logo, esa idea romántica... Pregunto vos, rapaces, imagínate que ti estás a piques de pasar polo altar, ti tes claro que queres facer unha declaración de bens, pero a túa parella che di, Héctor, se me queres de verdade, non quero firmar un papel.
Pero é que faz eso hai que falalo antes, claro, eso hai que falalo antes, claro, as cousas dos cartos, igual que as cousas da crianza, ou se quere ter fillos ou non, todo iso hai que falalo antes. Antes de casarse hai que poñer en claro varias cousas. Unha cousa é o que pasaba antes, veíamos esta parella que decía, non, nos estamos casados, todo do noso. Tamén é diferente a situación. Fai moitos anos, normalmente unha persoa ganaba os cartos e a outra os xestionaba. A muller dependía económicamente. Claro, era así, afortunadamente, hoxe en día, os dous traballan, os dous gañan os seus cartos e poden ter unhos gastos en común, lóxicamente, que son os do fogar e demais, pero logo cada un gaña o seu, é o que decíamos antes. Se a mí me apetece... Era tamén un xeito de compensar a muller que estaba na casa. E se a mí me apetece comprar esta cunca porque me gustou moito, pois cos meus cartos compro a cunca aínda que a miña muller non lle guste, e ao revés, se ela quere mercar a cunca cos seus cartos, pois merca a cunca e xa está, non? Entón, non tes que estar pedindo permiso... Manda a foto. Se xa non hai problema, mandan a foto. Antes a disyuntiva que planteaba, que faríades, hai Héctor, hai que falar as cousiñas con tempo. Sí, eu creo que todo ten que estar negociado claramente, dicir, a min pareceme o correcto, ou polo menos o operativo, que cada un xestione os cartos que gaña, porque cada un gaña unha cantidade X e non ten por qué a outra persoa ter os dereitos que non queira darlle o que os gaña. Non sei se me explique, non? Porque ás veces hai diferenzas no salario, entón, ás veces aí empezan os conflitos. Se todo está falado, se todo está máis ou menos pactado, pois as cousas flúen. Pois se todo está tan falado, todo tan pactado... A ti nin che pregunto, porque ti farías, collerías o papel e dirías, nin papel, nin nada. A ver, é cuestión de negociar e falar e entender e respetarnos e chegar a acuerdos. É tan fácil como eso. Pero para cada compra. Pero o problema é que... Para compra, para os gastos... Eu digo, vale, ti estás de acordo, non? Co teu home, neste caso, pois diste, teño un proxecto en común, imos poñelo todo aí en común, e xa está para adiante. Vale, e se el fai un uso deses cartos cos que ti non estás de acordo? Por exemplo, pois é que a min encántame a roupa e a él encántalle viaxar, pero vai gastar 5.000 euros porque quere ir ás Maldivas. Pero eu non quero facer, eu non quero que el gaste dos meus cartos a metade. Non o faría que a él ou ti. Él nunca faría. Él non quería as Maldivas por 5.000 euros, porque é unha estafa. Nunca faría. María Sabén é unha namorada. Remata, Héctor, que te explicas. Os demais non, os demais estamos... Sodes fríos. Enganchaos ali coas cadenas. Moi fríos, O sentido clásico do amor. Outro debate para outro día é se un gana moito e outro gana menos, quen aporta, por exemplo, quen aporta... este tema é moi interesante. Claro, se cada un aporta en función do que gana ou aportan os dous a mesma parte. Aí outro debate Tomo a palabra tamén. porque parece un debate moi interesante.